aí. Seguide, veña. Vamos. Que non fai falta. Gracias. Podedesvos sentar. Gracias, señoras e señores, benvidos ao A Voltas co Prato. Outro luns máis, outra Voltas co Prato que estamos cociñando na Televisión de Galicia como todas as tardes. Seguro que estades pensando, e a receita da semana pasada, onde está? Vai estar en @Voltas co Prato, entrade aí están penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e son sempre chulas, maravillosas, con moita inventiva e con clase, estilo e elegancia como os nosos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Bueno, di unha amiga miña, MJ Pérez, a cantautora, que ante todo a elegancia, sempre. Sí, sempre. E vos sodes dúas persoas moi elegantes, eh? Sí. Ti tamén. Bueno, eu intento ser. Animal print que levas. Non che gusta? Sí. Está guapo, sabes que son, mira, cebras, teño tígeres como a min. Sí. De todo un pouco. É para ir de safari por Arzúa. Ves, é o safari Arzuán este. Haiche moito tigre. Tes unha palloza aí tamén. Sí, teño todo. Haiche moito tigre en Arzúa. Bego, que tal, como estás? Todo ben. Que tal no restaurante? Moi ben. Sigues facturando? Hai que facelo, hai que pagalo ahora. Fin de semana de moito trajín? Fin de semana, sí, moi ben. Como lle gusta esta muller traballar, é unha cousa de verdade, non Sí, para, no, quero deixalo pronto, por eso estou apurando a Pero ti cousa. sabes que dá igual que te tens que xubilar aos 65 igualmente. Sí, pero... 67 con 8 meses ahora mesmo. Pois entonces que máis dá? Eu non sei Que máis dá o que te explotes agora? Eu xa estou vendo o horizonte. É que ti, pois indo ter longe. Eu xa o vexo. Indo ter longe. Longe telo ti. Mira, eu creo que Enrique de Chantada, que é o convidado hoxe, ten bastante tempo para cociñar, porque penso que está xubilado. A ver que nos trae Enrique de Chantada. Esperemos, pois non. Olá, chamome Enrique Rojo, eu son o presidente da Asociación de Pensionistas El Enjambre de Chantada. Aquí onde teño a miña ribeira, aquí onde teño a miña bodega onde facemos as caralladas e tamén facemos coello de vez en cuando. Recordo o coello que facía a miña boa con cazola de barro e lume e un sabor que aínda non os esqueci. Espero que os cociñeiros sean capaces de darlle ese sabor. Vale, vémonos. Aplauso! Aplauso para Enrique de Chantada, que ven ademais, creo que vai traer a bodega aquí, xa estamos animados, xa trae a bodega, a carallada, vamos facer coello. E como di o título do programa, sorpresa, coello na mesa. Oxe, para Enrique de Chantada, coello, Xulio Mato. Pois mira, eu vou intentar que achegarme a ese sabor que di Enrique de... O da boa. Do coello da boa. Porque vou facer un coello oelliño, con moito allo. Con moito allo e vou cortar en trozos pequeninos e vou fritir. Oh, que rico está iso, por E Dios. despois vamos a dar un truquiño para facer un machucao moi especial e que lle dé un sabor brutal. E despois vamos a meter uns fideos. O sea, vamos a facer un coello con fideos. Como estás? Estou a tope. Mira, É que chamón. me rasquei en todo o fin de semana e veño Claro. a tope de Mira, energía. como a min. Como a min. É un truco que é unha pasada, xa verás. Varnos dar un superconsello despois. Da boa. Un superconsello da aboa Superconsello da aboa. polo abo máis novo de Galicia, Xulio Mato. Veña, veo. Hai que ter as orellas Bueno, abo atentas. non, Como pero abo. aspecto da abo. Aspecto da A A ver, Pois eu non vou superar a receita da boa ni, vamos, ni loca. Xa cho digo eu. Porque te está- Pero vou facer un cuello ao limón, que vai estar bo tamén. É mola mogollón. Moi bon. Moi Moi boa fácil. venta, moi boa venta. Moi boa venta, sí, a verdade sí. que sí, dixo, Pero, a ver, o da boa non o vou a chegar, Bo- porque esa cazola de barro se lume, olvídate, que non xa. o temos. Dixo- Entonces, Pois ese iba a intentar. vamos a intentar que lle encante o meu polo ao limón cunha salsa agridoce. polo, que sempre- pero el pidiu coello. Ah, cuello. Xa o dixen eu que me iba a equivocar. dixo directora, vendédeme ben as receitas e Begoña Vázquez cumpriu o seu objetivo. Vendeune de maravilla. Señoras, señores, cociñamos coello, que está riquísimo. Na Voltas co Prato, imos con Begoña Vázquez. Veña, vamos. Dame ese conejo, dame ese conejo, Dámelo, dame ese conejo, mami. dámelo, Qué hambre que tengo. Dame ese conejo, dámelo, dame ese conejo, dámelo. dame ese conejo, mami. Qué hambre que tengo. Esa mujer que yo tengo, no sé cómo se va a hacer. Esa mujer que yo tengo, Begoña, que faz? ¿cómo se va a hacer? Cortar o cuello. Que si salgo a la calle, Para aí, Jaime, para aí. Begoña vai realizar o despece. Mira, Begoña vai neste caso cortar. eu vou usar solamente as zanquiñas. Aí. Isto podencho facer na carnicería, pero bueno. Pero se sabes Tamén facer podes ti... facer tú. Sí. Sí, é que na miña casa eu xa che teño contado que nós comíamos cuello todos os domingos. Todos os domingos.
Sí, sí, todos os Pero tú, domingos había pasara o coello. que pasara, comíase coello. Bueno, cando entraba o calabacín, había xa crema de calabacín e coello. Joder, como estabades, Era a cousa, e o calabacín frito tamén. Estabades a top, Moita época tuvemos de calabacín frito. Voy a facer así. Anda. Espera, tenta, tenta. Mira, aí vai. Mira que ben. Que suerte, Que Dale. suerte, Quen ten un machete aquí? Non quero machete ahora, non. Entón, por que te queixas? Non lo quero, ahora non quero. É que poucas cousas pasan, Begoña. Poucas cousas pasan. Mira, aí vai. Xa eu desosei así, a mí non fai falta ahora. Mira, ahora tocamos... Acaba de condenar ao coello a 7 anos de cárcere. Mira, aí vai. Plas, Mira, mira, plas, mira. plas. Agora tocámoslle por aquí e vamos desosando. Ves o gosiño. E aí queda. Isto hai moita xente en Galicia que sabe porque temos coellos en casa. Tú nunca tuveches coellos na casa? Si, miña avoa tiña moitísimos e a avoa da Sí. miña parella ten aínda. Claro, home, unha carne super sana, Joe. son unha maravilla. Está boísimo. Está moi rico. E despois moita xente dice, non é que queda algo seco. No, Non, se o sabes facer, non. claro, no, hai que saberlo facer. Claro. E despois, por exemplo, hai unha receita moi sinxela que é o forno. Colles o coello, ábrelo, polo no forno, botalle un pouco de viño de aceite e allos e xa está. Gústavos o coello? Si, non, chamade, concursade 881365536, teléfono da volta a Escoprato, como todas as tardes, sempre é o mesmo, non cambia o teléfono, así que chamádenos, concursade con nós, podedes levar 50 euriños se estades atentos, atentas, e se atendedes ao coello. Mira. Aí o deixo. De cirujano. Uou, Aí vai. Saca o hueso aí. guai, se mete corta aí. ben ese coitelo, Hombre, no viño de todo. Ese coitelo... Xa me cortou a min o dedo. Sí. Tamén esa cazola foi a que te queimou de ti. Ese foi o que me deixou a min sin huellas dactilares. Sí, palabras. sí, ahora cando vai a renovar o carnet vas a estar fastidiado. Ben, vamos a deixar aquí a Bego co seu coello, pim, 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 desosando Listo, ben. xa está. E imos con Xulio Mato. Coello o allo con fideos. Mira, mira Por canto dente de allo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Media cabeza. Vale. Vale. Mira, ahora vamos a botar tamén aquí unhas amendas. Vamos a fritir as amendas co allo. O, Vale. Vamos a deixar que se nos faga un pouquiño. Isto é riquísimo, vai ser parte do machucao da abuela, as amendos que estás fritindo. As amendas que estamos fritindo e os allos que estamos E os allos fritindo. tamén? Efectivamente. Mira, vamos a utilizar só medio coello. Vale, medio coello que debe ser uns 5 ou 6 euros. E con 5 ou 6 euros vamos a facer un plato para 4 persoas. Oe, cuidado, que se pon máis bravo iso, Porque o fideo fai que medio coello podamos comer 4 ou 6. Claro. Ou 8. Ti é por Ou 10. Ti é porque a xente de Galicia economice. Claro. Para que a xente de Galicia Esta faga... cousa para economizar. Correcto. Hai que, claro. Correcto. Non está pouca broma, Non, además, para ti nunca está ben. Para mí nunca está ben. A situación nunca está ben, sempre queres máis cartos. Pois ti. Bueno, o caso. Bueno, o caso. Que o coello, a ver, de precio non está mal. O sea, non é unha carne... Claro. Non é unha carne... É o que dicía Begoña, é unha carne super san, Claro. super jugosa, porque se facemos frito, asado, estes pequeniños que abrimos, facemos á parrilla, eso é un Esos espectáculo. están moi bons, Eso é un espectáculo. Entón, mira, según os vayamos fritindo, vámonos ir sacando para que non se nos fagan demasiado. É que hai quen pensa, é como sospeitoso de ter pouco sabor, o coello. É por qué? Pero é mentira. No, deso nada, hai que darlle sazón, e vamos a dar hoxe, Valo sazonar. vamos a sazonar, Moi ben. vamos a utilizar o propio coello para darlle sazón. Como? Xa o verás. Ah, vale. Iso é para despois. Mira, vamos sacando Ese é o estes que truco. xa están doradiños e as amendoas que xa, ves, xa se van fritindo tamén, vamos a ir sacando tamén. Entón aí xa temos o coello troceado en trozos pequeniños, porque vamos a facer o añiño frito. Vale, e despois no último toque, que xa casi me desvela a Begoña a receita, O truco. vamos a botar un chorrete de viño blanco e coello listo. Isto O sea, non ten moita tempo historia. real, o sea, cociña en tempo real. Non ten moita historia, logo. Esta espátula non collín a máis adecuada para isto, pero bueno. Porque se me coan as amendas por nubes. Polo burato. Pero bueno, viñamos a xogar. Joder. Pero mira, mira como ule isto. A amenda máis o... Xa ule de maravilla, Como ule, amenda, allo. Además deixa o sabor así como, sabes, non se queima. En plan, Claro, queda... no. E despois vamos a Wow. meter tamén un poquinho de pan frito, pero primeiro vamos a ir co cuello. A ver se son capaz de quitar as amendoas, que antes de que acabe o programa. Joder, moi guai, eh? Madre mía, moi guai se estivera fora xa. No, está moi ben, está moi Mira ben. que Así, parece que teño un problema. a situation, está moi ben. Voulle preguntar a Jaime. Veña. Jaime, Que foi? escoito unha cousa, ti vendo así as receitas, as dúas receitas que temos... Joder, Jaime. Jaime, Jaime, Tenme frito. ti cal escollerías para destrozar a túa relación con algún dos dous cociñeiros? Eu, é que me chamou moita atención o que dixo ora Xulio de coello con sabor a coello. O de adobar o coello con coello Eso é. chamou má atención. Non o me sea digas que te vas a poñer da miña parte, Jaime, non me lo creo, eh. Un día, hombre. Bueno,
Pois sí. Quedaríame con Xulio, creo. Está atento, Jaime. Ti que música lle poñerías? Se lle tens que poñer unha música ao Coello? Dame ese conejo, dame ese conejo. Bueno, mira, Jaime, vamos de sabor con esto, ¿vale? Este é o fígado. Bueno, Este é o fígado, Jaime. E vámoslo chimpar aquí e vámoslo fritir tamén, vale? non fai falta que veixes isto, Jaime. Xa está, Jaime. Xa rollo pa cañotas, que Xa este está, lle gusta, no, isto Sí, non é sí, necesario. sí, sí. Ahí Perdemos está. a Jaime. Chao, Jaime. Por qué? Porque non fai falta que veixes eso. Pero o fígado vámoslo fritir e vai ser o que lle vai dar sabor ao noso machucao. Vai potenciar o sabor. Isto é un truco. Eso é o truco. Ese non é un truco, Era o que che O dixen, truco. alma de Deus. Pero como iba te avisar despois. Ui, saltou. Dalle ao superconsello, veña. Pero ao ahora ou cacharro. despois, cando saquemos? Pero se é o fígado ahora... Bueno, eu botei o fígado. No, superconsello. Explica ahora. Bueno, botamos o fígado aquí. Para darlle o sabor ao coello, con coello, vamos a utilizar o fígado que temos aquí, ves, fritindo. Buah. E unha vez que tiñamos churruscadiño, vámonos esmagar con ese allo, con esa amendo, e vai dar un toque ao machucado espectacular. Xa veredes. Pero que necesidade había de facer eso? Como é que... Por qué? Como é que iba? O fígado, ti non te vas a enterar que ten o fígado. Vale, pois... Mira que é repugnante co fígado, eh? Si eso aparto de mí. Vamos con Begoña, veña. Xa tes canas para facerte maior. Ay, caramba, de mi conejito tan perdido. Ay, caramba, si me duele quemar. E se Xulio achega sabor co fígado do coello, con que achegará sabor Begoña Vázquez? Unha receita mar de brao, con limón, sabes? Máis fresquiña. Cítrico. Home, claro. Sabor. Non ese fígado a ti vai che gustar máis a miña. Home, eu espero tamén, Vamos alá. Pois Mira, dame ideas. vámonos a salpimentar. Vale. Vámonos pasar por fariña. Temos esa pota quente? Pois... Sí. Eres capaz de mirarlo, No, sí. Aí está. Sí. Creo que chixo, señora, mételle o dedo. Sí, ó. Como facía a miña avó cando cocía o dedo. Home, claro. Ahora vámoslo meter a freír. Pa que? Vámoslo con aceite bastante quentiño, enfariñámolo para que nos cree unha costra por fora e por dentro nos quede xugosiño. O sea, salpimentáchelo, Paseino por fariña. enfariñáchelo Exacto. e agora para E agora vámoslo freír. Para facer costra, moi ben. Exacto. Desosado de todo, vale? Vale. Neste caso, para que non teñas problema de ter que quitar oso nin nada. Curiosa, Aí vai. Moi sinxela, É no Curiosa momento receita. tamén. O É sea, de- non tes o que, que non tes dicías que ti. telo nin feito... Desosado. Desosado. Desosado de todo, Sí, é moi fácil, guai. ademais, ben biches. Wow. Aí. E se queremos collerlle as costilliñas, tamén os podemos meter aí. Aí van. Non me colle todo, E o limós, Vamos alá cos limóns. Cando se botan- Armanópolis onde... Que é unha salsa, que é? é unha salsa, cañotas. Máis rica que a de fígado, Bueno. Nada que ver. Home, máis rica non sei, a min vai me gustar máis seguro. Home, a min tamén, porque a min o fígado tampouco é unha cousa que me guste moito, O limón está moi ben para a tónica. Pero, vamos chamar o noso convidado para que o vexe, para que vexe esta salsa, vexe tamén a do fígado Vou de Xulia preparar Mato. Vamos a recibir con un aplauso. Que pase, por favor, Enrique de Chantada. Un aplauso para él. Enrique, que tal? Como estás? Arrímate, por favor, aquí. Todo bien. Bueno, eu dixen antes que ao mellor estabas xubilado, non sei. Estás xubilado, Estoy non? reganchado. Estás reenganchado. Sí, yo me gusta seguir trabajando todavía. O sea, reenganchaches ao vicio de traballar. Sí. Pero por qué, ó? Porque me gusta la profesión. Eu son veterinario de saúde pública. Bueno, vale, claro. O que ven sendo funcionario. Sí. Vale. Ahora entendo. Ahora entendino ben. Enténdese mellor. Entendino ben. Bueno, pois mira, traemosche receitas de coello para que podes facer, non dis que tes unha bodega ali Tamén. cos colegas e tal, non sei que, pois podes facer un coello como o que che vai esta xente. Begoña, conta. Vamos a preparar unha salsa. Eu non che podo facer o de toda a boa porque é imposible. Eso ten que estar boísimo. Eso ten que estar boísimo. Ten que estar. Home, claro, que a tortilla de Está. barro a min mólame moitísimo. Pero vouche facer un coello limón. Vale. Unha salsiña que vamos facer agridoce, non sei se che gustan as salsas Sí, agridoces. todo. Entón vamos facer un pouquiño cunha salsa cun zume de piña e un pouquiño de limón. Bien. Moi sinxela de facer. Vamos botar un pouquiño de aceite. Bien. Teño aquí maicena. Engadimos un chisquiño de maicena. Vale. Así. Vamos deixar que se cociñe un pouco. Neste caso, como non é fariña, non lle fai falta moito tempo porque non vai saber a fariña a salsa, vale? O ser de millo. E aquí teño o coello desosado. Salpimentou, non fariñou. Faltalle un chisquiño que este un poquinho dourado e xa vamos sacando. Entón, agora, vamos a darlle aquí... Estaba cociñando en frío. Si, decía eu, estaba dicindo eso, Pois non estábamos sei que. apañados, estaríamos facendo a salsa aquí 4 días. Aí vai. Así, deixamos que levante un chisquiño
E agora temos aí quiviño, que é este é zumo de piña. Ah, se ve, Quiviño, xa me parecía, xa me parece. Home, vindo de bodega, Unha pregunta, Enrique, Podía ti, engañar. o sea, na bodega esa, que é como un furanchiño, non? Así, cociñas ou non? Sí. Ah, mijo. Eu fago o mellor churrasco do mundo. Sí, claro, pero sabes que pasa? Eso está moi ben dicilo, pero hai que demostrarlo. Vai cando queiras. Sabes? Isto é cando tens que dicir, vente probar o churrasco, eso é o que hai que dicir. Vouche decir como fago a receita. Vale. Churrasco de cerdo con vides. oh, carai, eso cuidadito, Cuidado, é que Cuidadito, Cuidadito. Eso ademais, eso para facer as brasas xa é increíble, Home, hai ese- que preparar o mellor, sitio. É outra cousa, O é outra mellor cousa. carbón é ese. outra cousa. Teño preparado un forno de metal, é complicado. Home. Mira, Enrique, que está ela ahora ca salsa aí. Engadimos un pouquiño de viño, aí, e agora vamos a engadir xa O qué? o zume de piña. Como de qué? De piña. Por qué? Oh. Porque lle queda moi ben, xa verás. Ah, xa veremos. Tú faime Xa caso. veremos. Que prefieres, fígado ou piña? No, Ah, tens razón. Ah. Pero que dixo el? Xa veremos. Veremos. Aquí está, Xa temos en verás. cuarentena a túa E receita. agora vamos a Begoña. botar de lemón. Está en cuarentena a túa receita agora mesmo, Aí vai, xa verás que rico queda. Temos que falar da carne de coello. Sí. É que é o que estamos cociñando. De o saudable que é a carne de coello. É moi boa. É moi boa. O sea, eu levo comendo toda a vida, É a mellor. É a mellor. Probablemente a mellor. Conte, Xulia. Vente para aquí. A ver, que nos vai dicindo... Enrique, benvido, completamente de acordo. A carne de coello é a É mellor. super saudable, non ten grasa e ten Rica en proteína. Rica en proteína, mira. No, sin grasa, moi bien. O Esto- hígado, o fígado, esto perfecto. vamos a meter, mira. Aquí teño Sí. améndoa. Allo, gusta cho allo? Sí. Vale, porque vou non facer o alliño. Aí vai o Sí, fígado sí, outra vez. E agora que está churruscadiño, ves? Ahora vamos a deixar aquí porque con isto vamos a facer un machucao. Que boa píntate. Vale? Machucao Mira, de fígado. O coello xa caso temos, mira, aquí xa está doradiño. Ahora o que vamos a facer é quitarlle todo este exceso de aceite que ten e vámonos quedar Que ben huele. ca Ole ben. Uf, ole moi o ben, xusto, eh? mira, botamos para aquí. Ben. Uf. Se nos cae algún trozo non pasa nada porque o rescatamos. E vámonos quedar cun poquinho de aceite só. Aí está. Guau, Un poquinho Xulio. máis. Que pasada, eh? Mira, vámonos quedar con este poquinho de aceite. Este trociño que nos queda aquí. Doradito, Doradinho. Sí, vamos a dourado, deixar ben dourado. doradinho, Moi mira. bien, douradinho, moi E bien. aquí temos media cabeza de allo que fritimos que vamos machucar. E aquí temos a outra media cabeza. Bien. Que vamos botar ahora aquí para que se nos dore. Ai, rica en allo, é moi rico. Aí está. Sí, o allo tamén, volvemos ao saludable, Sí. Aí estamos. Entón, Moitas propiedades. claro, quen quer limón podendo ter allo. Ben. Entón, mira, Enrique, vámonos mover ben. como veterinario de saúde pública, terme que dicir cal das dúas escollerías para alimentar a alguén que o necesitase. É complicado. En eso aí non va a haber mucha diferencia porque eso están moi parecidas as dúas recetas. En propiedades. Claro. Pero ti cal crees que vai estar máis boa? Non sei, ten boa pinta. A mí de un polo de agora, Esta. A ver, se me lío, o lorcillo. Ule ben, no, ule ben, dá justo. A diferencia entre a piña e... É capilla, que se lle conte meterlle aí, de verdad. tamén que se lle lle Vai conte. a ser difícil. Va a ser complicado. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, vale. E ali despois chamámoste, vale? Veña. Veña, un aplauso para Enrique que está con nós na Volta Escoprata Televisión de Galicia. Ben de chantada. Bueno, hoxe entramos na cociña coa idea de poñer en valor o coello. E se hai alguén que este en contra, que se prepare, que vai loitar contra nós. Sí, non sabemos cando foi o xuízo, pero en algún momento do pasado esta carne foi acusada moi injustamente de non ter moito sabor, de non ser tan rica, vaya. E non é así, ni moito menos. Queridos neófitos, achegadevos ao mercado e dadelle unha oportunidade antes de condenala para sempre. O único que precisa o coello é chup-chup e paciencia. Probade algúns dos guisos máis clásicos, como a cazadora, e deixadevos levar polos seus sabores inesquecibles. E sí, pedide pan, porque esas salsas son doutro mundo. Outra opción é probar outras receitas con aire máis de verán. Hoxe Xulia e Begoña propoñen dúas receitas con arroz, con fider, bueno, seguro que hai algunha está boa, ou as dúas. Veremos cal gaña, e como sempre, en @Volta Escoprado temos aí todas as opinións, poder responder todo o que queirades, seguirnos e ademais compartir as receitas. Vamos con Bego. Bego. Cho. Vou dicir unha cousa. Jaime, pon música triste ou melancólica, Jaime, por favor. Acusaron o coello de non ter sabor.
acusaron injustamente como ao conde de Montecristo. E hoxe, Begoña Vázquez vai demostrar que non é así e, ademais, vai engadir piña e limón. Sí, Veste capaz? sí, capacitada estou. Pa esta, pa moitas menos cousas. Begoña, Sí, adiante. estamos Veña, alá. volvemos ao noso ser, venga. Veña. xa está. Bueno, cuello frito. Moi ben. Xa o teño listo, salsa lista. Vale, que temos de acompañamento? Un arroz. Mira, teño aí que arroz cocido, neste caso é un basmati. Está buenísimo. A mí Oh, encántame. Igual é o que máis me Moi gusta. rico, sí, sí. Igual. Mira que un arroz largo, ahora fresquiño para o brao, para as ensaladas, maravilloso. Esta é a pregunta de sempre. Solo cocido xa está rico, porque A pregunta de ten sempre, é do millón. aromático. Canta. Vale un arroz blanco que teñas cocido o día anterior ou non? Sí, sí que vale. É millor Perfectamente. Espera, ela dixo, si que vale, e outro dixo, o millor non. No, sí que vale, depende como conservaras. Repetimos. Claro, O bueno. arroz e a pasta Como hai se que ter conserva? moito cuidado. Como se conserva? Como se conserva? Metendo en quente aínda, ben tapado na nevera. Necesitamos enfriálo o antes posible. Metelo en E quente. máis no brao. Vale. Metelo en quente na neveira. Subir a temperatura da neveira toda. No, No, Eso é- metelo en quente na neveira e xa está. Baixarlle rápido a temperatura para que se Bueno, conserve. nós vamos a cocer o basmati e temos usado xa no momento. Xa está. Por si acaso. Mira, aceite de sésamo. Vamos a engadir un chisquiño de xenxibre que lle dá un tocazo a limonado riquísimo. Vale. Espera. Vémolo. Aceite de sésamo. Vamos a engadir ahora o arrociño. Vale, Bego. Pero dis, aceite A de ver, sésamo. E merece a pena probar cousas. Vale, pero por que? Que lle dá? Que lle dá? Tú se probas o sésamo xa sabes o sabor que Sí, ten, non? dalle ese saborciño. Por dalle un saborciño así ao sésamo moi bo, moi rico. sea, que non Tamén, che fai falta usar o cociña, sésamo. sí, na cociña asiática usan moito. Sí. É un aceite para usar non como usamos nun de oliva, vale? Ou un de sementes ou un de xirasol, vale? É para darlle un pouquiño aromatizalo, vale? Un chisquiño de nada, ves? Entonces, nós o que facemos... Espera que se me está pasando ese cuello que teño aí. Ai, Dios mío, que non se pasa o coello. No, non se pasa, mira. Mira Pero que le vean, que está dourado bonito. máis rico. Mira que dourado ten. Vamos a empezar a facer unha cousa. Fermosa cor dourada. Vamos a retirar esta aquí e vamos a engadir aquí xa. Isto é un coello de bocado, porque non leva, Claro. non leva osso, ti podelo coller. Pódelo coller picar. perfectamente, Vale, mira. vale. Vamos a Saca eso de aí retirar para que se esta. vexa ben. Sí, mira, mira, Vouche mira, mandar mira. sacala a ti, pero dache medo. No. Está Xa o na sei. salsa xa, mira, mira. Ahora mira. está na salsiña. E o que vamos a facer é deixar que se empape ben e que se termine de guisar na salsa de limón e piña. Guau, Xa verás que bosta isto. que rico. E agora ves como salta o arroz xa, traca, traca, traca. E agora que vamos facer? Vamos facer un ovo. Timbrarle un ovo. Sí, pero mira, para facer o ovo aquí hai un truco. Botámolo, poñemos aí aceite. Espera. O sea, aquí non lateral da tixola. Un lateral da tixola. Botamos un chisquiño de aceite aí nesa zona. Oh. Vale, e agora metemos aí o ovo. Oh. Aí. Vale. Deixamos que se vaya cociñando un chisco e xa vamos Oh. remexendo. Tixola de E agora dobre uso. Ah, vale, pero vai remexer todo. vale. remexémolo aí. E cando se termine de cociñar, volvemos a engadir o arroz e estampámolo todo encima. Como un revolto. máis ou Exacto. menos. Ah. Aí, ves como o pisamos, Joder. para que nos vayan facendo uns fiños. E agora temos aquí soia. O arroz tres delicias fais así. Sí, pero bueno, con tres delicias, este con unha sola. Vale. Faltan o Pero fais guisante, así, ibas a fais- dicir os fais garbanzos. así, fais así. Botamos un pouquiño de soia, que lle queda moi ben. Joder. Aí. Pues veña. E agora mezclamos. Pues Ya veña, está. mentre mestura, Xulio Mato. Dame ese conejo, dame ese conejo, dame ese conejo, man, qué hambre que tengo. Bueno, mira, Buah. Dame ese conejo, como huele eso, eh? Mira, aquí tenemos os fideos tostadiños. qué hambre que tengo. Que vamos a botar ahora aí. Joder. Este é un fideo cabello, vale? Este que é finiño. O fino de todo, é o cero, non é? Vais a nos facer, bueno, cabello, cero, sí. Sí, non sei Vamos a como. botar, igual non todo, Un pouquiño así, bueno, sí, vamos a botar todo. Oh. Pero así podemos comer 6. Entón, mira, ahora remexemos ben, vamos a ir corrixindo o caldo, vale? Porque non queremos que nos quede demasiado caldoso. Truco de Jules que xa repetiu varias veces aquí. Se o O tostamos- fideo, se o torras, Claro, é máis difícil que se pase. E dalle un sabor que é unha pasada. E mentras vamos seguir co machucao. Vamos a botar un poquinho máis. Mira, agora témolo no 6, vale? Que vaya facendo chup chup. Vamos a este botar é o truco definitivo. E agora vai utilizar, señoras e Vamos señores, a botar un poquinho máis de caldo. un fígado. Auga, perdón. Vai utilizar un fígado. O fígado teño aquí xa no machucao, que Xa o vou enseñar machucao ahora. metiches. Vou enseñar ahora.
Sí, porque leva aí un cachiño machacar, Home. Porque temos que conseguir unha pasta. No, Home. porque está torradiño, está ben, A ver. Ahora vamos tapar eso, que se nos vaya facendo. Mira, e aquí temos xa as améndoas, os allos, o fígado e unha torrada de pan. Sí. Pero isto... No, non fai... Ule. No, No, solo ule. A ver, pero... Tens que probar. Veña, joder, cañetas. Ule ben. Ule moi ben. Vale, ule ben. Temos o allo frito que nos fai unha pasta así moi agradable tamén. Vai nos servir despois tamén para rematar de espesar aquilo. Porque con este machucado, con que ferva un minutiño, xa nos vale, xa vai coller todo. Vale botar para que lle colla todo o sabor, non? Efectivamente. Vale. Perfecto. Estou sudando, Para Allo, machacarlo ben. fígado fritido, améndoas. Améndoas, o pan, O pan, e tamén nada, fritido. e nada máis. E xa está. E agora vamos a ir botando un poquinho de agua aquí para que nos faga unha pasta. Joder. Agua ou caldo, que queiramos, Neste caso, como utilizamos auga no guiso, pues vamos... Mira, e agora simplemente mesturamos ben. Bueno, as dúas receitas de hoxe, de verdade, que son E metiño azafrán tamén, un poquinho de azafrán. sacar o sombreiro, azafrán incluído, teñen un aspecto as dúas... Ves, facemos unha pasta, ves como se ve a pasta? Sí, Esta pastiña, vamos topar algún fruto seco aínda sí, por aí algún tostadiño. tropezón de froito seco. Eso. Vale. Entón, isto está. E vamos ver agora como temos o fideo. Dependendo como este o fideo, Como ves o fideo? xa case está, pero vámolo mirar. Sí, case, prácticamente está. Mira, vamos... Pois que rápido se fixo. Claro, porque este o cabello faise enseguida, en 2-3 minutiños témolo. Quero recalcar Tempo que real, estes dous pratos van en tempo real en menos de 25 minutos Están feitos. fixeste os dous. Si o teu, sobrouche Sí. tempo. Mira, Mira que rico fígado. Mira. No, pois a verdade é que o le ben, bueno, moi ben. Olía ben, Este é unha pasada, vai nos quedar a espesiña a salsa. Vai te convertir ao final. No, o lía ben, non dixen que vai a probar. No, valo probar, Sí. Hombre, Ahora mismo, mira, tú. Isto valo levar nun tupper, Sí, en dous. pa a radio. Sí, en tres tapers. E vai decir, menudo fígado que comimos, sí. Bueno, en salsa tampouco lle pasa nada. Que va, non, se non se entera. Sí, porque sabe que o ten, este é como un neno pequeno. No, como Un neno pequeno, igual. dos tontitos. A miña pequena, que non quere probar. Ves, mira, e agora que nos ferva, deixámoslo un minuto e apagámoslo. E co repouso xa nos chupa o caldo que temos aí. Vou coller un par de... Mira, cólleme algo verde que che parece a ti. Algo verde que me parece a min, que lle boto, lojo. Pois da familia do perexil, a ver que Espera, topas. no, vou levar eu... Pare, vou levar o carro. Mira que bonito está o Mira, carro, que obrero da construcción facías. Colle aquí, venga. Vamos a mirar. Que queres, Non sei Xulio ni Mato? o que hai. A ver, que podemos Do coller? carromático, o carro das A ver, que lle ervas. podemos meter? Carro dos aromas. Perexil non temos, verdad? Pois vamos a meter un pouco de ceboliño. Un par de tubiños de ceboliño. A ver, estes de aquí. Aí, para non escarallar moito a planta. Ala, listo. Con isto xa vamos picar e xa temos unha decoración. Isto todo gracias ao noso amigo Pablo, que nos trae as ervas da súa tenda. Sí. E como Pablo ten unha tenda, Están de maravilla, sabes, que teña unha tenda que atenda, senón que a venda. Exactamente. Aí vais. Ala, Pois mira, isto xa está. Ahora que repouse, que xa o temos. pois déixate aquí Mira como ule, Marcho co público da Voltas co Prato, vou con Enrique. Moi ben. Veña, vamos con Enrique de Chantada, vamos para lá. Venga, ahora ven o aplauso. Bueno. Enrique de Chantada. Claro, ti entonces fas viño, non? Ou non? Non fago viño. Ah, non fas viño. Casi non bebo viño. Ostras. Teño bodega e casi non bebo viño. Comprache a bodega para as túas festiñas así cos amigos e tal, pero non fas viño. Non, porque gústame traballar e ainda traballo a bodega casi toda a viña, son 3.000 metros, que non é pouco. Pero este señor que lle pasa? Non se quer xubilar, Gustalle traballar. gustalle traballar. Desta xente non queda, Mira, estamos vendo as dúas receitas, a de Xulio, a de Begoña. Cambiaronche ben, desde que estiveche ali, Sí, a ver o olorcillo e agora mezclanse os olores. Quen fora Enrique para probar, O primeiro. Bueno, vamos ir con Bego para ver así de preto a súa receita. Eu creo que van a estar boas as dúas, e a min sorprendeme un pouco a salsa esta de limón e piña ao final que fixo, Moi asiática, así a min gusta. O fígado gustame moito. Pois igual che gusta. Veremos a ver. Vamos con Begoña, veña, vamos con Begoña Vázquez, por favor. Pasa adiante, un aplauso para él que está con nós no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Aquí, por favor, do lado de Begoña. Bueno, Begoña, Albacete. Begoña baila, Begoña está contenta, pensa que pode gañar. Xa vos lo digo eu. estou contenta porque me gusta má receita, quedou bonita. Mira que bonito, Ten boa pinta, non ten duda. Vamos alá. Un pouquiño. Mira, o arroz este xa nos fai unha comida,
Mira que ben cheira, unha Vale, por unha maravilla. banda temos o arroz co revolto, o arroz unha delicia que fixo. Unha delicia. Unha Dúas que delicia. levaba xenxibre. É verdade, dúas. E por outra banda, para o coello utilizou o zume de 3 limóns e zume de piña. E zume de piña. Mira que pinta ten, ves? Mira. Moi asiática, porque hai este mítico polo ao limón, verdad? Exacto, por mira, é igual, En este caso fixo coello ao limón Mira. e a piña. Cheira a limón. Cheira un Home, sí. pouquiño a limón. Ora, botámoslle Guau. así. E rematámoslo así con un pouquiño de sésamo Moi e ben. un pouquiño de ceboliño. Moi ben. Pois Listo. mira, señoras e señores, un aplauso para Begoña Vázquez, artista crack dos fogóns, mellor cociñeira 2024 e parte do 2025 de Galicia. Vamos con 26. Vamos con Xulio Mato. Bueno, Enrique, pois mira, ver, aquí temos certo. os fideiños. Olo, este tamén. Estes se deixamos reposar un poquinho máis, empezábanse a poñer xa para arriba, Pero, como o tempo é o que temos, mira, vamos a poñer aquí tamén outro Cheira moi rebanilla de pan que nos quedou aí. Non entendo eso de que o ideal sería que fosen para arriba, Xulio. Claro, unha vez que se secan, non ves como algún xa empeza a levantar? Que quedan tortos para arriba. Claro, Vale, quedan vale, fideo vale. para arriba. Fan como un ovo, non? Quedan secos e recuperan un poquinho de crocante tamén. Vale. Entón, mira, ahora un poquinho de ceboliño por riba, aquí Por tens eso os iría fideos, conexo. Con medio conexo aquí xa comen 4. Se metemos un pouco máis de fideo, metemos 6, Sí. Pois, señores, gusta, recera señores, moi ben, pero, se lle damos un aplauso a Begoña Vázquez, evidentemente hai que dar un aplauso grandísimo. Xulio Mato del Río. Vamos probar. Aí, á esquerda, sí, no cabeceira, aí á esquerda, esa é a túa zona. Enrique de Chantada, que no verá, comendo churrasco, comendo coello. Bueno, valle dando xa cando queiras e nós temos que dar os parabéns aos cociñeiros porque sempre fan receitas que nos sorprenden, Receitas que nos gustan, receitas que podedes probar na casa, así que, por favor, dadelle caña, e probade as receitas como fai Enrique de Chantada hoxe con nós na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E chamade, por suposto, porque Antes lo dis? se antes o dijo, verdad? Que pasada. Son cosas que Que pasan. atentos estamos todos. Moi atentos. Vámonos, Santiago. Xosé, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, gañotas, que tal? Con moita enerxía como a ti. Aquí, esperando pola chamada. Esperando? Sí, que iso pero fixo moita gracia. Bueno, a ver, que tal o tempo? Ben, non? O tempo está ben, está caralludo. Sí, peja. Se che digo que peja. Bueno, veña. Hai días. Vamos, hai días. Vamos coa pregunta de concurso. Vou pedir aos compañeros que levanten a pregunta. Atención, 3 socios. Cal é a comida favorita dos coellos? A verdura. B, as xouvas. C, o xamón asado. Buah, eu teño dúda con dúas. Iba a dicir, se le soltar máis la verdura, o qué? A ver, espera. A ver. A verdura, un aplauso, veña. Eu dudaba, Eu tiña as miñas dúbidas, Xosé, non sabía se era máis de xamón asado, verdad? Estaba entre dúas tamén. Bueno, Xosé, vamos te mandar un bico moi grande, xa sabes que esta é a tua casa, cando queiras podes vir traer unha receita, vale? Gracias, aí estaréis cando vos queira. No, cando ti queiras, un bico grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Hasta logo. Chao, hasta loguiño, chao. Enrique de Chantada terá unha bodeja, pero ven aquí comer, que está lle dando ao saque que lle está prestando. Está lle dando ao saque que lle está prestando. Bueno, pois, chegou un momento de verdade. Entendo que é difícil escoller, non? Se están as dúas ben. Teño un motivo probado. que non era difícil, que non era Ah, que non é difícil escoller, vale. Espera. Non me ha sido difícil escoger. Ah, no. Vale. No. Entonces, espera. Antes de nada, después de esto, igual rompemos unha relación de amistad. No, entre que va. Begoña e Por Xulio qué? Mato. Por- No, é broma. Home, por un conexo, non. É broma, por un coello, non. Por outra cousa, mellor. Antes de nada, Para Centola. parabéns aos dous que Un pouco somos avante, cracks. unha langosta. Pero agora sí que Enrique ten que dicir, señores e señores, quen gaña o a voltas co prato da Televisión de Galicia? De ganar Begoña. ¡Ostras! Begoña, gracias. coa piña con limón. Moi ben, Bueno, señores, esto é hecho así. Ás veces gañas, ás veces perdes. E gañou Begoña Vázquez, o limón e a piña. Veunos mañán, queden agora coa actualidade, queden cos informativos da Televisión de Galicia. A mañá, bicos, cuídense. No sé cómo se va a hacer esa mujer que yo tengo, no sé cómo se va a hacer, porque si salgo a la calle, conejo quiero comer, porque si salgo a la calle.